Hola, son Raquel Oitavén, artista de circo compostelana. Estou hoxe aquí para apoiar o Festival de las Fest, un festival de arte urbana, arte plástica, feita por mulleres, que tanto nos alegraría nesta cidade ter esos murais nos nosos edificios e nas nosas casas. Nada, para que poida suceder esta segunda edición, hai un crowdfunding na páxina goteo.org, así que animo vos a que apoyedes este festival con ese crowdfunding. Vémonos nas rúas por moitos anos máis. Veña, de las Fest, que aí vamos.